Bo día a todos e a todas. Hoxe atopámonos no penúltimo día de excavación aquí na Neveira de Lousada. Bueno, como en calquera intervención arqueolóxica, se achega ao final, nos adicamos ao rexistro documental, fotográfico, dibuixo arqueolóxico, etc. Temos a sorte que varios dos compañeiros que viñeron de voluntarios teñen formación en arquitectura, en belas artes, en historia, están dibuixando en planta e en alzado as estruturas, tanto da neveira como da estrutura secundaria, tutorizados, eso sí, polos arqueólogos de Citania. Por último, estamos facendo unha mini excavación nunha zoa que entendemos que é moi interesante porque nos podría dar información respecto á porta de entrada da estrutura secundaria.